Era, sobre todo, unha bomba de enerxía. Era unha alegría traballar con ela. Pero eu o que si me interesaría moito é suliñar o seu entusiasmo, a súa alegría. Bo día, benvidos e benvidas un ano máis ao Telexornal das Letras Galegas do CPI dos Dices. Este ano está dedicado á escritora e xornalista Begoña Caamaño. Begoña Caamaño naceu no barrio vigués do Calvario o 14 de outubro de 1964 e faleceu en Santiago de Compostela o 27 de outubro do 2014. Que se valorou de Begoña Caamaño para escollela como persoa homenaxeada nestas Letras Galegas 2026? Sobre todo a súa obra literaria, que normalmente é o que se valora como máis importante porque é o Día das Letras. Entón, supónse que as letras son o tema central. No caso dela tamén é moi importante o seu labor xornalístico, a súa carreira como xornalista. Principalmente a obra literaria que se ten en conta. Cal é a contribución máis destacada de Begoña Caamaño á cultura galega? Para a cultura galega é a chegada das novas xeracións. Cando a Real Academia Galega escolleu a súa persoa é porque queremos incorporar tamén na memoria das letras galegas aquelas persoas, como foi o caso de Xela Arias no seu momento, que marcan unha época distinta, unha época nova de renovación dentro da literatura e dentro das letras. Cando aínda era unha cativa, trasládase coa súa familia ao barrio de Coia e alí cursará os seus estudos de bacharelato. Despois de facer maxisterio, preséntase a unhas probas en Radio Noroeste e dende entón xa non deixará este medio radiofónico. Lembras como coñeciches a Begoña Caamaño, como era? Pois a Begoña coñecina antes de coincidir as dúas na Radio Galega. Coñecina en Vigo e era unha persona cunha gran enerxía, con un gran entusiasmo, con unha gran capacidade tamén para conectar, establecer vínculos, complicidades coas persoas. En 1986 incorporase á redacción da Radio Popular e en 1988 á Radio Galega, onde desenvolverá o resto da súa vida profesional. Traballei con ela moitos anos ali en Radio Popular de Vigo, coincidimos facendo ela radio cando empezaba, era unha mociña que empezaba a facer prácticas, eu era redactor xefe, e era unha curiosidade permanente, interesáballe todo. Por tanto, creíamos que era tamén oportuno reivindicar a figura de persoas como ela que están traballando nos medios, no seu caso traballando en galego alrededor da cultura galega cun criterio ético de compromiso ca veracidade da información que dan e de compromiso co ben público. Cal foi o seu compromiso coa lingua galega e coa Radio Pública Galega? Pois coa lingua galega foi un compromiso de sempre. Ela viviu en galego, traballou en galego, non só defendeu a lingua, tamén a cultivou con moitísimo esmero, coidouna, preocupouse moito polo idioma, tanto na vida cotián como no seu traballo profesional e mesmo tamén no seu activismo e no seu asociacionismo. Cultivou a lingua con esmero e nos medios públicos defendeu a súa función. Os medios públicos teñen unha función e un compromiso co país, co idioma e coa cultura galega, e ela fixo iso, esa defensa tamén desde o xornalismo e desde a Radio Galega. Entón, inda que nós no Día das Letras Galegas o que escollemos unha figura que se defenda polo seu cultivo das letras galegas, non se nos escapan este tipo de valores que van asociadas ás figuras ou ás súas obras, e no caso de Begoña Caamaño, esa defensa dunha información en galego, pero unha información veraz e ao servizo da maioría. O feminismo estará presente en toda a súa vida e en toda a súa obra. Participa en debates, redacta artigos, incorpórase a asociacións, asiste a numerosas convocatorias a prol das mulleres. Ela era unha activista dende o principio dos tempos, digamos. Participou en moitas asociacións, en moitos colectivos,
especialmente traballos no feminismo, Mulleres Nacionalistas Galegas, Rede Feminista, foi unha das fundadoras de Mulleres Galegas na Comunicación, de MUACON, participou nos movementos antimilitaristas. No ano 2009 publica a súa primeira novela Circe, o prazer do azul. En 2012 publica a súa segunda e derradeira novela, Morgana en Esmelle. Xa lle deu tempo a máis, pois 2 anos despois morreu con só 50 anos de idade. Nas dúas obras literarias de Begoña Camaño, Circe, o prazer do azul e Morgana en Esmelle, as personaxes principais son femininas. Como son tratadas esas personaxes por Camaño? Camaño dalle unha volta un pouco a motivos literarios clásicos ou medievais, depende do caso, non? No caso de Circe, pois dalle a volta ao motivo da Odisea, do personaxe central de Ulises, e ela torna o protagonismo para Circe e Penélope. É unha estrategia para darlle visibilidade e para darlle protagonismo ás mulleres. Como influen os mitos clásicos en Begoña Camaño? Pois, como dixen antes, os mitos clásicos son os que construyen toda a visión do mundo da cultura occidental, polo menos neste caso. E Begoña o que fixo foi estudalos para intentar explicar esas orixes da literatura occidental. É unha escritora feminista, moi feminista, e ademais o que fixo foi utilizar os mitos para darlle unha volta aos mitos e explicar ou ver unha maneira diferente a muller dentro da historia, porque son dous personaxes que marcan épocas diferentes. Circe e Homero, e toda a literatura homérica, que é unha das fontes da literatura contemporánea e da literatura universal, e Morgana representa un mito artúrico. E, ademais, a relación entre as mulleres, porque a obra supón unha relación tamén epistolar entre Circe e Penélope, e Ulises, de algún xeito, queda en segundo plano, cando na historia convencional o que ten o protagonismo sempre é Ulises. Porque sempre, cando se fala, por exemplo, da Guerra de Troia, fálase de Aquiles, se fálase de Ulises, e a Odisea, pero ela o que intentou foi velo neste caso, dende Penélope e Circe. E no caso de Morgana igual, é dicir, aí Begoña contesta un pouco a obra de Cunqueiro, que dá un protagonismo fundamental a Merlín, claro, na súa obra Merlín e familia, pero claro, as aventuras cabaleirescas artúricas medievais teñen de protagonistas fundamentais a homes. E o que fai Begoña, precisamente, como no caso anterior, é darlle protagonismo e visibilidade ás mulleres. En este caso, en vez de Merlín, a protagonista é Morgana. Que destacarías da súa narrativa de ficción? A reinterpretación dos mitos clásicos, a reinterpretación da lenda artúrica? As dúas cousas, claro, as dúas cousas que van unha ca outra, esa forteza, esa valentía para coller mitos que están moi consolidados no noso imaginario, no que temos xa os personaxes dibuixados, segundo a tradición clásica, pois esa valentía de coller de certa maneira darlle a volta a eses mitos, sobre todo con esa lectura que fai desde a óptica feminina. Por tanto, soubo facer o que ela quería, colocar o punto de vista das mulleres nos mitos clásicos, pero dun xeito literariamente moi engaiolante, moi atractivo. Encontras algunha similitude entre Begoña Camaño, unha autora contemporánea, e Rosalía de Castro, a nosa autora máis universal? Pois sí, hai moitas similitudes, de algún xeito, e Begoña Camaño non deixa de ser unha filla, no sentido simbólico de Rosalía de Castro. Rosalía de Castro foi a escritora pioneira que abreu un camiño nas nosas letras, e Begoña Camaño é unha das autoras contemporáneas que seguiu nesa liña aberta por Rosalía, que deu protagonismo ás mulleres. E de algún xeito Begoña Camaño practica a mesma estrategia que xa practica Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, desde La Flor, en vez de falar do Don Juan, fala de Doña Inés. E despois, en vez de falar dos emigrantes que marchan, fala das mulleres que quedan abandonadas, é dicir, en vez de falar de Ulises, fala de Penélope. Pero eu o que si me interesaría moito é xuliñar o seu entusiasmo,
súa alegría e a procura de buscar formas para transformar o mundo e ter unhas vidas máis vivibles, un mundo menos injusto e con menos opresión, con máis dereitos, e ese traballo dela, esa confianza nesa posibilidade é algo que creo que é moi relevante nestes momentos e é algo que me gustaría subliñar. E ata aquí o telexornal do CPI dos Dices Begoña Caamaño. Bo día. Agardamos vervos nunha vindeira edición deste telexornal para seguir homenaxeando as nosas letras.